moitas grazas, Luz, pola presentación, as palabras cariñosas. Bos días a todos. Quero dicir dúas cousas antes de empezar. A primeira é que o título que está no programa era un título provisorio e que en realidade o que vou falar é de onomástica literaria en Galicia, os nomes artúricos femininos. Digo porque deixarei para outra vez os masculinos, porque o material que atopei é abundante e non me collía. Ademais, e isto debe ser cousa da miña idade, eu pensei que tiña unha hora e resulta que era media. Así que pídolle a Luz que me corte xusto cando pase media hora. Empezo, pois. Son, desde novo, curioso dos nomes dos personaxes das novelas artúricas e dos libros de cabalería, como Tristán, Lanzarote, Amadís, Xinebra, Oriana, Iseu. Coido que esta miña curiosidade e interese por tal onomástica naceu en min coa lectura dun documento en que aparecía un dos meus santos pasados, e digo así pola tecedeira de Bonaval, que era como lle chamaba, santos pasados, chamado Lope Taboada de Lemos, que, achándose enfermo, respondeu ao chamamento para a guerra que en 1510 lle fixo Carlos I e propúxolle, o Lope, propúxolle que no seu lugar acudise como alférez de fidalgos de Galicia o seu irmán Galaor, a fronte da tropa que proporcionaba Lope e que este se comprometía a soster cos ingresos proporcionados polo Couto de Orbán, que serían administrados por Galaor. Nunca oíra eu ni lera tal nome, Galaor, que me sorprendeu e fixo prender en min a curiosidade. Anos máis tarde, traballando xa na Universidade, atopei e gardei un artigo do Faro de Vigo en que figuraba un personaxe chamado Esplandián de Cea. Iniciei daquela un pequeno arquivo que perdín e está hoxe desaparecido. O día que encontrei este nome, Esplandián de Cea, recordo eu, naquel momento compartía despacho con Xesús Alonso Montero, e cando el chegou pola tarde, faleille do tema, estivemos falando, eu aprendendo. Sabedores desta miña afección e curiosidade, os colegas do Dicionario de Apelidos Galegos, que está en elaboración avanzada, propuxéronme que preparase unha charla sobre estes nomes que, como dixo Cunqueiro, levaron os paladíns e as fermosas damas. A maior culpable creo que foi Luz. Así pois, un pouco forzado, puxeme a buscar nos arquivos dispoñibles na rede. Utilicei os mesmos que estamos utilizando para o Dicionario de Apelidos Galegos, o Arquivo do Reino de Galicia, o Arquivo da Catedral de Santiago, o Arquivo Histórico da Universidade de Santiago e o portal Pares. Ademais, por confirmar que, como adoita repetirse en algúns artigos que tratan este aspecto da onomástica, estes nomes eran propios de fidalgos e escribáns, consultei algúns libros de xenealoxías e historias de familias galegas, por exemplo, o do padre Crespo Pozo e o de Carlos Martínez Barbeito sobre os pazos e provincias coruñesas e algúns outros. Lin, ademais, algúns artigos que trataron o tema, como o de Carlos Alvar, o de Rafael Usero, o de Xosé Carlos Breixo, o de Pardo de Vergara e outros, e incorporei ás miñas listas os personaxes citados neles. Fixen así un cadro para cada un dos nomes. Cada cadro compóse de 4 columnas. Na primeira vai o nome, na segunda o ano en que se documenta, na terceira a fonte, en siglas, e a cuarta observacións que dan algunha información sobre a persoa citada. Os datos desta cuarta columna permiten, ás veces, resolver unha das maiores dificultades, o problema dos homónimos, das homonimias, que se dilucidan ou ben polas datas, ou ben pola vecindade ou localización do personaxe, ou ben polos matrimonios. Por iso, Tristán de Araúxo, veciño do Couto de Feáns, en 1566,
Non pode ser o mesmo Tristán Araúxo de Vasconcelos, que aparece en 1620, moito máis tarde, sendo veciño de Salcedo, na Pobra de Brollón. Hai entre estes dous Tristáns de Araúxo 54 anos de diferenza e, ademais, a distancia entre Feáns e a Pobra de Brollón indican que non parece probable que se refiran á mesma persoa en lugares tan distantes. Debeu haber tamén outro Tristán de Araúxo e Ulloa, señor da vila de Madarnás, no condado de Monterrey, que tamén a principios do século XVII. Unha Xinebra García que en 1564 tiña problemas coa xustiza de Xunqueira de Ambía por amacebamento con Juan de Cacharequille en Montederramo, pode ser a mesma que 7 anos máis tardes figura noutro documento xa casada con Gregorio Martínez en Monterrey. Pero non debe ser outra Xinebra García, tamén de 1571, que estaba casada xa con Antonio Camiña e preitea pola posesión da metade dunha casa na vila de Santo Tomé, que pode ser Santo Tomé do Mar ou Cambados ou calquera outro, pois todos os lugares Santo Tomé non quedan cerca de Xunqueira de Ambía. Unha Viviana Rodríguez, muller que foi de Antonio Calvo e era en 1787 veciña de Espiñaredo, nas Pontes de García Rodríguez, non debe ser a mesma ca outra de idéntico nome que en 1795, é dicir, 8 anos máis tarde, era veciña de Recemel nas Somozas e fora muller de Ramón Martínez. Malia a proximidade entre as Pontes de García Rodríguez e as Somozas, que son concellos lindeiros, non parece probable que a mesma Viviana fose viúva 2 veces en tan poucos anos. Claro que hai mulleres que matan e tamén pode ser. Debo advertir que nos arquivos electrónicos tomei os nomes que aparecen nos rexestos e non comprobei a lectura abrindo o documento, labor que queda para máis adiante. Con todo, os mesmos rexestos acláranse ás veces entre eles. Así, unha Viviana Lince, ou de Lince, que aparece en 1726 nun dos arquivos, nun preito polos Montes de Ben, na parroquia de Bisma, na Coruña, volve a aparecer con ese extraño apelido Lince, anos máis tarde, como moradora en Santiago. Pois ben, esta Viviana de extraño apelido Lince ten que ser a mesma Viviana Lence que en 1628 reivindicaba unha herdade en Carrafeito, na mesma parroquia de Bisma que acabo de citar. Así pois, Viviana Lince era Viviana Lence, e non debemos contala como dúas persoas. O mesmo ocorre no caso dun xastre que en 1533 merca uns panos a un mercador compostelán que se chamaba Juan do Couto e paga por eles 1.430 reais e que no outro arquivo se chama Héctor González, que nese arquivo se chama Héctor González e noutro arquivo, noutro documento, doutro arquivo aparece como Heitor González. É dicir que o Héctor González que vivía en Caldas de Reis ten que ser o Heitor González que atopo no outro arquivo. Como dixen, elaborei táboas de 4 columnas para cada un destes nomes. Os nomes foron Arturo encontro 2, Brianda 3, Briolanxa 5, Heitor ou Héctor 22 e varios como apelido, Esplandián 1, que xa citei, Florestán non o atopei como nome, aparece como apelido moderno, pero non como nome. Galaor atopo 6, Galaz atopo 3, Galeote 2, pero como segundo nome, Galván, destes non puxen o número, non sei cantos foron, Grimanesa 6, Guiomar, un dos máis abundantes, 69, Iseo ou Iseu 11, Lanzarote 3, Leondres 1, Leonel ou Lionel 16, Olinda con H ou sen el 28, Oliveros ou Olivero 10, Percival 1, Rochelle 12, todos como segundo nome, Pedro Rochelle, Tristán 23, Viviana 53, Viviana con V ou con B, e Xinebra 44. Repárese en que incluí nesta lista Heitor e que pode pertencer ao ciclo clásico dos que vai falar despois Helena de Carlos, non?
ao que me referirei brevemente despois, a estes do ciclo clásico, por ser Héctor de Maris un dos cabaleiros da Mesa Redonda, que era medio irmán de Lanzarote do Lago. E ademais era primo de Lionel. Entre os femininos que citar, o máis numeroso é Guiomar, 69, e o menos numeroso, o menos frecuente é Brianda, que ten 3. Nas miñas pesquisas atopei outros nomes de orixe literaria dos que non vou falar, pero que me limito a citar. Hai un Hércules de Sea, veciño de Bayona. Hai outro Hércules de Olla, que era francés, que era un caldeireiro residente en Santiago, e que aparece en outros documentos como Hércules Dualla. Hai un Febus de Nóvoa, casado no Bispado de Ourense. Outro Febos Rodríguez, Febus e Febos, aparece das dúas maneiras. E Febo tamén é singular. O Febos Rodríguez este era racioneiro da Catedral de Ourense, e Febos de Andrade tamén litixios coa cantidade de Ourense que vivía polo Carballiño. Hai un Gaiferos Vázquez, veciño de Santa Comba de Ribadelouro, en Tui, e hai Brisenda ou Briseida, que é unha viúva que foi raptada por Aquiles na Guerra de Troia. Por lo tanto, estes non son artúricos, son de carácter literario, pero non artúricos. Ben, como dixen antes, ás veces o mesmo rexesto aclara o problema. Así, no portal Pares, atopamos un preito dos acreedores aos bens confiscados a unha Brisenda da Costa, que era veciña de Bayona, estaba reconciliada polo Santo Oficio. E polos mesmos anos aparece esa mesma muller no arquivo da Catedral de Santiago co aparente Briseida da Costa. Este é o nome real, Briseida, que é o nome, como dixen, da muller esa que aparece na Guerra de Troia. Entón, farei algunhas observacións conxuntas. Nalgúns casos, os nomes artúricos aparecen en irmás. Así, Juan Mariño de Lobeira e Aldao, da Casa de Pedreira en Sisán, en Ribadeuva, tivo dúas fillas. A máis bella púxolle Xinebra, Mariño, que morreu celibata. E a outra, máis nova, chamoulle Violanda, que tamén morreu celibata. O galor Taboada que citei ao comenzo, do Pazo de Orbán, tiña unha irmá que se chamaba Iseo González de Taboada. E unha descendente deles, ou dela, foi Iseo de Taboada, que era fillo de Pedro Pardo. Bueno, esta cita o Alvar no seu artigo. Este indica que podemos chamar unha clara vontade de estilo por parte dos pais. É dicir, había un desexo de distinción fronte ás familias veciñas. Segunda observación. Os nomes pasaban de nais a fillas ou de tías a sobriñas. Xinebra de Avalle de Redondela, que casou cun Alonso Laso, natural de Vigo, foi nai doutra Xinebra de Avalle, casada con Nuno Prego de Montaos. Xinebra das Mariñas, señora de Mesía, casada con Antonio de Quiñones, foi tía doutra Xinebra das Mariñas, casada con Suero Suárez Gómez de Soutomayor. E da mesma familia era Xinebra de Haro. Terceira observación. Vemos, pois, que certas familias son afeccionadas ao uso destes nomes literarios. Unha grimanesa, Suárez de Moscoso, foi nai dun que se chamaba Percival de Lira. Que naceu este Percival de Lira, naceu en Monzón, morreu en Monzón tamén, está enterrado ali nunha igrexa de Monzón. Se nos dá tempo, veremos máis adiante outros casos parecidos. Outra observación. Tense repetido que estes nomes artúricos eran propios das familias da nobreza e dos escribáns, que estarían máis afeitos á lectura. Isto compróbase, por exemplo, con dona Xinebra de Soutomayor, que pertencía a unha das liñaxes de Noia que propoñía suxeitos para alcalde, unha Xinebra Faxardo, que era viúva de Juan de Sotomayor e formaba parte do padroado da capela de San Luís da igrexa de San Bartolomeu de Pontevedra. E estes casos son a maioría, con certos nomes, pero non parece darse noutros, como por exemplo con Viviana. Viviana é
parece que é moito menos tamén moito máis usado por persoas que pertencían a clases menos privilexiadas. Así, ao lado de xinebras con pazos e señoríos ou casadas con membros da fidalguía ou da nobreza, que son a maioría, tamén se atopan outras que parecen formar parte destas clases menos privilexiadas. Xa mencionei antes aquela Xinebra García Ourensán que tivo problemas coa xustiza de Xunqueira de Ambía por vivir amancebada, circunstancia que é dificilmente concibible nunha muller nobre. Engado agora unha Xinebra de Riba, casada con Luis Rodríguez, que era boticario, e unha Xinebra de Deza, casada con Gómez Moure, que era mercador en Ourense. Tamén o nome de Guiomar, que é o que atopamos con máis frecuencia. Hai Guiomar casadas con escudeiros 3 veces e unha cun moi nobre cabaleiro, pero tamén as hai casadas cun boticario, cun labrador, cun acivecheiro, con 3 mercadores, cun cordoeiro, cun licenciado, o licenciado Luna, e outra que era nai dun prateiro. E chegado a este punto, quería lembrar aquí un fermoso artigo de Cunqueiro, que, como ben sabedes, escribiu en bastantes ocasións sobre este tema dos nomes artúricos e presumía de ter entre os seus devanceiros a Tristán de Montenegro, que foi xuíz aquí en Pontevedra e morreu aquí dunha espingarda. O mindionense utilizou este nome, dese trasavó seu, como un dos seus moitos pseudónimos. Falaba antes Antón Santamarina precisamente dun tema que hai que tocar, este dos pseudónimos literarios, que dá para moito. Tamén escribiu Cunqueiro aquel conto tamén moi fermoso que titulou Tristán García, que se botou ao mundo en busca dunha isolda ata que foi a topar unha xa moi velliña en Venta de Baños. Eu lamento dicir aquí que non atopei ningún Tristán García entre os 23 Tristáns que atopei nos arquivos galegos. Sinto mágoa por non poder testemunhar que Tristán García non só viviu na imaginación do grande escritor. Pois ben, o artigo ao que acabo de aludir titulouno Cunqueiro, papeles que foron vidas. Sintagma que Xesús González aproveitou para o libro de crónicas literarias de Cunqueiro que publicou na editorial Tusquets en 1994. Neste texto, Cunqueiro móstrase sostendo nas mans o catálogo dunha edición que celebraran os notarios baixo o título de El documento notarial en la historia, e despois de ler nel unha serie de protocolos notariais dos séculos XIII ou XIX, escribe: «Qué vidas y qué vidas! Los más de los documentos darían para que un escritor escribiese una estampa a la manera de Aloysius Bertrand en su Gaspar de la Nuit, libro que siempre tanto me tentó imitar, o un cuento, e incluso una novela larga, tanto a la manera de Stendhal como a la manera de Balzac, ou unha ejemplar de Don Miguel de Cervantes». E prosegue xa contra o final. El catálogo de los documentos es como una colmena bien poblada. Ya digo, pueden sacarse 1000 historias de estos papeles que fueron vidas. Pois ben, entre o rexesta ou asentos que eu manexei para preparar esta charla, todos estes rexestos son papéis que foron vidas. Por iso, porque sería pesado e aburrido ler aquí a lista dos nomes artúricos encontrados, que en todo caso poderán consultarse nas tábuas se esta charla se imprime, vou ir falando deles e destacando algunhas noticias máis ou menos sorprendentes das persoas citadas. Vou empezar por Brianda. Non sei, estou nervioso, non sei que me pasa. Mira como... vale, sí, mellor, sí. Bueno, vamos a ver. Empezo por Brianda e que Luz me pare cando queira. Bueno, a ver se me dá Brianda e Briolanxa, polo menos. Brianda era unha dama ao servizo de Oriana, era filla de Olinda e irmá de Florestán, de Escocia. O nome parece de orixe bretoa e, segundo Albaixés, relacionado con Brián, que significa outeiro. Nos arquivos consultados atopo unha Brianda de Castro, unha Brianda de Tobar, que preitea con seus fillos contra o conde de Lemos,
e que noutros documentos figura como Brianda de Ribadeneira e como Brianda de Tobar e Ribadeneiro. E era veciña do Couto de Lea, que está en Friol. No portal Pares hai 445 documentos en que figura algunha Brianda, un nome a maior parte das veces levados por unha muller da nobreza. Unha das que máis veces aparece é Brianda de la Cerda, que era duquesa de Béxar. Extraña que entre tantas Briandas só apareza a galega que acabo de citar, a Brianda de Tobar, que tamén aparece no arquivo da Catedral de Santiago. Poderían ter relación con Brianda Barba, que era da Astorga, relación con Galicia, perdón, Brianda Barba, que era da Astorga, e Brianda Osorio, que foi recomendada para a abadesa do Mosteiro de las Dueñas, que está aí, ben sabedes, na... como se chama esa zona? Cerca de Ponferrada, ou no Bierzo. Eso. Sigo con Briolanxa. Briolanxa era reina de Sobradisa, era a esposa de Galaor, e segundo a Valle Arce deriva de Briolante, que era un castelo de certa prominencia en l'Estuaire de Merlín, e non como quixeron Menéz Pelayo e Williams, derivada de Brión, nome que non aparece nas fontes favoritas dos primeiros autores refundidores da lenda de Berlín. Polo tanto, sería un topónimo convertido en antropónimo. A máis antiga Briolanxa que documento é unha freira del Velo Preto, que vivía no ano 1502 no mosteiro de Santa María Nova, na cidade de Lugo. As monxas do Veo Negro constitúan a elite. Só elas tiñan dereito a votar nas eleccións conventuais e a seren elixidas para algún cargo do convento. Estaban libres dos traballos manuais e servís e a súa principal obriga era o canto nas horas canónicas no coro. Hai que deducir, polo tanto, que pertencía esta muller, Briolanxa, pertencía a unha familia nobre ou fidalga. No mesmo mosteiro de Santa María Nova vivía unha Guiomar Rodríguez, tamén freira do Velo Preto. Debía ser portuguesa a muller de Rodrigo de Sequeiros do Pazo de Santomé, en Vigo, chamada Doña Briolanxa Pereira, que en 1540 vinculou os bens da Quinta da Silva en Portugal xunto con outros bens mobles e inmobles en Braga. Polo padre Crespo Pozo sabemos do seu nome, do seu segundo apelido, Briolanxa Pereira Silva. Uns anos máis tarde atopamos en Santiago a Briolanxa da Moreira, muller de Juan Formoso, quen deu un poder a un señor que era veciño da Coruña para que cobrase os 12 ducados que lle debía un licenciado Tomás por haber enseñado e sustentado a unas sobrinas. Vemos, pois, que esta Briolanxa de Moreira tiña pupilas na súa casa e que as alimentaba e educaba, o que indica unha certa posición na escala social. Nese mesmo ano, Briolanxa foi requirida por Juan González, fillo de Fernando González, mercador e veciño de Santiago, para que abandonase unha casa que lle tiña alugada. Ela contestou que tiña un contrato de arrendamento de palabra por 9 anos e que, ainda que non tiña documentos, ela tiña dereito a seguir. Coido que hai un erro de lectura, en cambio, e un cambio de sexo, unha transexualidade, diríamos, no rexesto do outro documento do mesmo ano, 1565, Arquivo da Catedral de Santiago, en que atopamos a un Briolángel de Moreira, veciño de Santiago, que asina un contrato con Pedro Farto, clérigo santagués, de modo que o Briolángel acolle na súa casa a María de Freixido, a súa parenta, entendo que do grego, a cambio de 28 ducados. É dicir, que este Briolángel de Moreira, o que vos dixen antes, que os rexestos corríxense un ao outro. Este Briolángel de Moreira, que o que transcribiu pensou que era un home e pon que era veciño, ten que ser a Briolanxa que acabamos de citar, porque é no mesmo ano, ademais, e ademais tamén se dedica a acoller na súa casa pupilas. Xa contra a fin do século atopamos unha Briolanxa de Novoa, muller de Pedro López Mosqueira, veciña de San Paio de Castrelo, que non sei onde está, que lle vende un censo de 14 ducados a un coengo de Santiago.
E por último, atopamos unha Briolanxa Rodríguez, veciña que foi da vila de Valença, no Reino de Portugal, como nai dunha residente en Santiago chamada Grimanesa Pereira, outro nome de estirpe atúrica do que falarei a continuación. Este nome de Briolanxa consérvase na toponimia menor. Na base de datos de microtopónimos de Galicia atopamos un terreo mixto na parroquia de Videcerre, no concello ourensán de Oimbra, que se chama a Briolanxa. E ben, se queredes empezo con Grimanesa, e dame tempo. Empeza e acaba con Grimanesa. Tarda un pouquiño, veña. O padre Crespo cita, bueno, Grimanesa era tamén filla, bueno, irmá de, bueno, era un personaxe dos. É curioso porque na Wikipedia di que Grimanesa era unha princesa das Illas Canarias, como se chaman? Unha princesa guancha. Parece que este nome é bastante abundante en Canarias. Nada, é un puro disparate. Grimanesa é un nome de estirpe artúrica, e o padre Crespo cita unha Grimanesa de Liñares casada con Pedro de Neira. Eran donas dunha casa de Toirón, cerca de Sarria. E tamén cita a unha Grimanesa Suárez de Moscoso, nai de don Percival de Lira, de aquel Percival de Lira que citei antes, de Monzón. No arquivo da Catedral de Santiago figura Grimanesa Pereira, residente en Santiago, que nacera en Valença do Miño, e que era filla de Francisco Pereira e de Briolanxa Rodríguez, veciños, como dixen, de Portugal. Doña Grimanesa fixo dozón de toda a herdanza que lle correspondía dos pais a favor dun seu parente, supoño que sobrinho, que se chamaba Francisco Gómez e que estudaba en Santiago. Grimanesa casou con Luis Álvarez, mercador, veciño de Santiago, que tiña casas da Rúa da Gala de Arriba, e despois enviuvou e casou con e casou con Juan de Aguirre, que era veciño de Vila García e era receptor do alfolí do sal da vila da Pobra do Carabiñal. Este Juan de Aguirre fíxolle unha doazón e dote á súa neta Grimanesa Pereira la Moza para que fose monxa no mosteiro de San Bento na vila de Monzón. A doazón consistía en 10 fanegas de pan no lugar e casal de Figueira. E logo temos unha Grimanesa Troncoso de Lira que nacera, entrou relixiosa en Tui na mesma data en que súa irmá Dona Ventura abrazou o estado relixioso en Tui con nome de Ventura de San Pedro. A súa irmá, outra irmá máis bella entrará en Monzón, seguramente esta é a Grimanesa que era parente de Diego de Lira, veciño de Ares, rexedor de Baiona, que foi bautizado en 1643. E logo temos xa, a finais do século XVI, unha Grimanesa Pereira Suárez de Deza, que estivo casada con Xerome Gómez de Meneses, que vivía en Tomiño. Ben, paro aquí porque teríamos que seguir con Guiomar e con todas as outras, e como dixen, isto estaba pensado por lo menos unha hora, e non dá tempo. Entón, isto...